pasamos a explicarvos a dinámica deste xogo que imos facer a final de curso. Temos que baixar a Raíña Victoria, aí estaredes organizados. Cando vos toque, teredes que ir recollendo. Primeiro, o delegado ou delegada de curso recollerá a tarxeta de control que levaredes sempre con vos, donde vos van a pegar as pegatinas cando acertedes as preguntas, e un mapa donde aparecen os puntos que tedes que localizar e o orden de localización, é dicir, o punto 1 primeiro, o 2 segundo, terceiro e así ata o punto 10 que vai nese mapa que ides a levar cada un de vos. Vos vai a acompañar un profesor ou profesora tamén que vai a ir con un peto amarelo e teredes un minuto de saída. En este caso, este grupo lle toca sair no minuto 3. Por lo tanto, sabedes que ao minuto 2 máis ou menos vos van a estar chamando para que recollades os mapas e que no minuto 3, como vedes, cando chegue o minuto 3, a vosa compañeira do ciclo que leva a organización vos dará, como vedes aquí, a saída. A partir de aí, empeza a correr o voso tempo de xogo. E teredes que ir, como decía, buscando as localizacións. Aquí vedes o grupo, pois este grupo está chegando en este caso a localización ao punto que está marcado no seu mapa co número 2. Chegan ao número 2, pero resulta que non están chegando ao número 2, se saltaron o número 1. Por lo tanto, lles vai a tocar, como non teñen a pegatina no meu número 1, significa que aínda non cubriron o primeiro punto, co cal teñen que volver atrás, localizar o 1 e logo volver, como estades vendo agora, ao punto 2, de novo. No punto 2, pois, como en todos os puntos, o delegado ou delegada que leva a tarxeta de control se acerca ao monitor que está nese punto, lle dará a pregunta dese punto, unha vez comprobado que xa, en este caso, ten o punto número 1, se reúne o delegado con todo o seu grupo, o profe está solo observando, ou a profesora, e unha vez que teñen unha solución, pasan a decirlla ao monitor. Se non é correcta, tedes que volver a reunirvos, buscar outra resposta e procurar que sexa a resposta correcta. Se unha vez que lle dá a resposta é correcta, vos van a colocar unha pegatina no recadro 2 da vosa tarxeta de control. Por tanto, xa podedes ir a polo seguinte punto, en este caso o punto 3. De acordo? Todos sempre agrupados, sin correr, e co profesor ou profesora que vos vai a acompañar. Unha vez que cheguedes ao último punto, que vai a ser o punto 10 do voso percorrido, e contestedes de maneira correcta a pregunta, completaredes os 10 puntos e xa poderedes dirixirvos ao punto de meta, a meta que estará no mismo punto onde fixestes a saída. De acordo? Unha vez que chegades ao punto de meta, estará tamén outra compañeira ou compañeiro do ciclo de animación sociodeportiva que está na organización e vai a proceder a colocar na vosa tarxeta de control o tempo invertido. O tempo invertido se vai a contar anotando o tempo en canto chegue o último do voso grupo a pasar pola liña de meta. Unha vez que pase o último, anotarán o tempo no que chegastes. Para saber o tempo que invertistes, se vai a restar o tempo final menos o tempo da saída.